has de presentarte y yo me presento a Sergio Rebra Ningún. Bueno, me voy aquí como a la casa, que estamos aquí todos como a la casa. Hoy sin saber un espectáculo, no, aparte, aplaudirle moito, rir moito, das lerches, porque é unha cosa que nos fixeron. Oye, traballan con Maní, porque ahora les chamo, e vou na sala, tomar un café, ou tomar algo xuntos e tal, e comer igual. E dime, non te entendemos, non te entendemos, non veas que estamos ensaiando, estamos ensaiando. E tal, entón estaba un poquinho así, un poquinho nervioso, porque é un espectáculo novo que teñen elas, que teñan outros, teñen un novo que están. Entón, de parte delas, xa, gracias a todos por estaros aquí, apoiándoas neste novo espectáculo. Simplemente que ría de moito, que apagade os teléfonos móviles, vale. E gracias, gracias, en parte aquí dando a compañera por asistir todos aquí e apoiar as cousas do Concello da Estrada de Cultura, que están por todas as aldeas. Ela está nun sitio, eu vou estar en outros, pero eu digo sempre, a xente que estea cerca, que se desplaza, se as noitinhas, que pasa un rato agradable, vendo nos arreño todos xuntos, coxe, con os mundos que están, coa falta fai a rir un pouco. Como digo, a veciña miña, dixo, ai, marcho pa casa, e mira, vou rir toda a semana cos contos con taches. E hoxe tamén que dixen pa casa, e rir toda a semana cos contos delas, que teñen xe calmada unha estrella tremenda. Así que, un fuerte abrazo para as noites, e gracias. Me cago no demo! Pa nada! E dicían, oi, xa, me xerite, eu teño chunta punta, e eu non dora. Ela que me infección de cabalo. Ela que me infección de cabalo. Eu non vou contar, por Dios que nos saca da puta. Por Dios non pido, porque se é malada, e come. Dirige la meia porta que me entrou. Ai, que tal a costurase? Es que andaba xa ali detrás, eh? Toda la puñetera se me ha vendo un plato. Temos a todos aburridos. Mira, o demostrador cando viene a entrar, xa se sentiu. Aí ven ese demonio. É o médico, o Sánchez, o Meijide, o dono, o Roberto. Eses todos agáchanse. Agáchanse todos. Esta mierda, un euro, que te vai sanar unha medicina dun euro, que isto é mellor morrer, é caro por matar toda a vida pajando, peor a da... Ai, é verdade, Felipe, é verdade. Ai, non. Levamos toda a vida pajando a Flavia, que nos diamos perros, eh. E agora venen esta pandilla de gobernantes, unha pandilla de chupátelos todos, homen. Mira, eles gobiernan como queren, homen. Eles gobiernan todo para eles, todo para eles. Ai, se for a gobernar, aquí non gobernaba.